e como cada semana a persona que nos vai a descubrir os segredos de todos os colexios é a miña compañeira Flor Robleda. Boas tardes, Flor, que nos traes hoxe? Pois hoxe, como ben decías, estivemos no Colexio Marista a Inmaculada e ali estiven cuns nenos, cos nenos de infantil e cos de... Sí, mucho. E por qué? Porque voy al correr con nós. Canto eres capaz de correr? Podes dar a volta á muralla en 5 minutos? Tanto non. Paseime un pouco. Paseime un pouco. En 20. Eso es como un guepardo. Eso, claro, eso é como un guepardo. En 20. Para eso tenía que ser un coche. E ti canto tardas en dar a volta á muralla? 2 horas. Hay que correr dando vueltas con unos anillos en la mano. E onde están esos anillos? A ver, onde están? Ahí. A ver, vamos a ensinalos. Son estes anillos. De mi equipo. Entón hai que ir correndo con isto. Sí, así. En la mano. E despois que pasa? Que tienes que dar la vuelta. E despois que máis? Luego tienes que darle el aro al compañero. Y luego él hace lo mismo. Xa vexo que o sabes ben. Aprendíchelo ben, non? Sí. Outra das actividades é a carreira de sacos. Como vedes, levan un saco e terán que tentar conseguir chegar á meta antes que a ninguén. Vexos aquí xa moi preparados. Como te chamas? Lucía. A ver, Lucía, estás preparada? Sí. Como te preparaches para esta carreira de sacos? Pues corriendo, así, saltando y damos la vuelta por el coro y volvemos. E crees que vas gañar? ¡Ay, sí! Estás segura? Sí. Non sei que opinan os teus compañeiros de que vayas gañar. Sí. Vai gañar Lucía ou vas gañar ti? ¡Yo! Sí. E como te chamas? Patricia. Patricia. Ela dixo que se preparara para esta carreira. Ti tamén te preparaches? Sí. E como? Corriendo y saltando. E isto de saltar dentro dun saco é fácil? Un poco. Porque mira que non podedes andar, dar a saltos. Sí. Como é? A ver, ensínanos como é. Moi cómodo non parece, No. pero divertido. Sí. Lucía. Tamén outra Lucía. Ti vas gañar? Sí. Como te preparaches para a carreira? Saltando a la comba. Saltando a comba, ese é un bo adestramento. O único rapaz que vai encabezar a carreira. Como te chamas? Anxo. E ti tamén te preparaches? O segundo curso de primaria. E por que fun ali? Pois porque celebraban a Semana da Solidariedade, unha semana na que había distintas actividades e unha delas, unha das máis chamativas, foi na que facían distintos xogos populares nas que os nenos podían aprender... Como? Pues... no sé. Non te preparaches, ti viñeches o tolo. Sí. Como te chamas? Mercedes. A ver, Mercedes, ti como crees que vai ser esta carreira? Moi reñida? Vas gañar a primeira? Como vai ser? Muy reñida. Ti crees que os compañeros están moi preparados? Sí. E como ves? Que vai pasar nesta carreira? A ver, que che chiva por aquí a rapaza? Que lle chiva? Vamos a ganar. Tú crees? E por que crees que vades gañar? Porque es fácil. Pois. Tenemos los mejores compañeros. Tenemos más que los demás, sí. E vos tedes que animaros a vosa compañeira. E como a vades animar? A ver, ensínademe. Mercedes, Mercedes, Mercedes. Moi ben. Vexo que tedes ánimo para darlle a vosa compañeira. E que teñades os 5 moita sorte e que comece a carreira. E despois de tanto esforzo, de tantas actividades, de tanto correr, de tanto saltar, o que toca é unha boa merena. Deixámolos entón comendo, repoñendo forzas.
Pero que ben o pasou a miña compañeira Flor. Bueno, Flor, non te animaches a facer ti tamén a carreira de sacos? Que non cabía aí dentro. Son moi grande, moi alta, non cabía, non me daba para coller as asas dos sacos, pero intentei, non? A mí me parece que é un pouco unha excusa. Estabas intentando aí ver cal dos rapaces entrenara máis para a carreira, pero ti con micrófono nada máis. Eu non adestrara nada, iba a perder segurísimo. Bueno, contanos quen nos acompañou. Pois acompáñanos o xefe de estudos de primaria e de infantil do Colexio dos Maristas, Amadeo Fernández. Boas tardes. Hola, boas tardes. Antes de nada, quero preguntarlle, a diversión destes nenos, como víamos, tamén puido facer que outros nenos tiveran, neste caso, posibilidades para estudar, que é unha das carencias que hai en Honduras en concreto, non? Correctamente. Temos diversos, dentro da ONG Maristas SED, hai diversos proxectos de desenvolvemento e un deles este ano foi o escollido. Hai falta moi pouco para pasalo realmente ben. Casi creo que é mellor que o vexan eles mesmos, porque mellor que contalo é velo. Hola, me llamo David. Estamos en el Colegio Maristas. Me lo paso genial. Para, efectivamente, a acollida de nenos da calle. Entón, coa excusa de ter unha xornada de participación dinámica e de xogos, termínase cunha merenda solidaria na que os neniños e as familias aportan unha cantidade simbólica para facer esa merenda que vai chegar despois xestionada polos responsables da ONG ao lugar, neste caso, onde se plantexaba que fora. É máis bonita, non? Aproveitar que os nenos se divirtan para axudar a outras persoas. E, de feito, non é a primeira vez que colaboran con ONGs, pois xa levan moito tempo, non? Sí, nós estamos, por ser un colexio marista, estamos vinculados á ONG SED, Solidaridade, Educación, Desenvolvemento, e entón realizamos algunhas campañas ao longo do ano, todas elas con as que se promoven desde as titorías, Esta, principalmente, levamos 2 anos con ela, pero son 15 os anos que levamos colaborando económicamente coa nosa ONG, 15 anos xa. Tamén hai nenos alumnos do colexio moi solidarios, tedes varios voluntarios, non? Sí, temos un grupo de voluntariado, no cal hai un pre-voluntariado formado por un grupo de 43 alumnos de terceiro e cuarto de primaria, realizando unha labor de acompañamento co centro de San Vicente de Paúl. E, bueno, se realiza dende xaneiro ata maio, polas tardes, os venres, elaboranse unhos grupos e os nenos participan desta maneira en un acompañamento. Bueno, unha actividade que lles gusta, sí, realmente. Pois nada, animarvos a que sigalo. E moitísimas gracias a Amadeo Fernández, xefe de estudos de infantil e de primaria do Colexio Maristas, por estar aquí con nos e tamén por deixarnos entrar no colexio. Pois gracias, porque é unha ventana para o resto da cidade. Moi ben, moitas gracias. A ver se outros colexios toman nota tamén, non? Outros colexios e outras institucións. Pois moitísimas gracias, Flor. A semana que ven faremos a terceira parada noutro colexio da cidade. Vasnos desvelar cal? Xa sabes que non. É a túa política, non ata ese día non nos saberemos. Non vou dicir absolutamente nada. Bueno, pois xa saben, se a próxima semana queren ver a que colexio vai Flor, teñen que quedar aquí con nós na nosa sección de Cole en Cole. Pois con rapaces como este tan extrovertidos non podemos deixar de pasalo ben e de percorrer as actividades que se están levando a cabo neste colexio. Como dixo David, no Colexio dos Maristas son moitas as actividades que están desenvolvendo nesta Semana Solidaria na que pretenden captar fondos para unha ONG para axudar no país hondureño. Unha das actividades é a carreira de relevos. Teñen que coller un obxecto circular, levalo correndo ata outra punta do patio, traela e darlle ao compañeiro. Eu non sei como se lles vai dar a estes rapaces. ¡Genial! A ver, véxote con ganas de xogar. Sí, claro que lo haré. E ti que vas correr moito? ¡Claro! Corro moi rápido. Sí. Más rápido que un leopardo. Sí?
Sí? E ti tamén corres tan rápido como un leopardo? Sí, Ou máis? máis. Ainda. Canto corres? Cantos kilómetros por hora? Y es que voy a NASCAR y corro. Ah, ti entón levas vantaxe. Claro. Ti xa estás entrenando? Sí. Sí, xa vexo que teño aquí uns rapaces moi rápidos. E ti? Ti eres rápido?